Bueno, en primer lugar, obviamente, muchas gracias por asistir, buenos días a todos y a todas. Feliz año 2018, que como lo dicen a todos. A idea de convocar vos hoxe aquí é para transmitirvos a opinión do Lense Común a respecto do debate que está de actualidade municipal, non? Na mentre uns piden a intervención do Estado e da Xunta de Galicia nas contas do Concello, na xestión económica do Concello, na mentre outros rezan para que non se note moito a falta de diligencia de non ter presentado en 3 anos ni sequera un orzamento en forma que poda ser aprobado, decimos, na mentre uns e outros din e afirman estas cousas, a cidade segue sen orzamentos, a cidade segue sen plan de ordenación municipal, a cidade segue sen relación de postos de traballo, a cidade segue sen tantas e tantas accións que son necesarias ao consenso maioritario dos grupos. Pero sabedes cal é o único consenso maioritario dos 3 grupos no Concello de Ourense, na actual corporación, o Partido Popular, o Partido Socialista e Democracia Ourensana, o único consenso maioritario, o único acordo no que chegaron nestes 3 anos de mandato, foi aumentar o seu persoal de confianza.